Ola, estamos a 8 de xaneiro de 2024 e xa que logo a 15 días escasos da posibilidade de que xa non se poidan presentar máis demandas reclamando os gastos hipotecarios. Se tes hipoteca para a adquisición da tua vivenda habitual ou unha segunda vivenda ou mesmo unha vivenda, bueno, que estás alugando, non? O sea, é dicir, sempre que sexa unha finalidade de consumo non profesional, tes aínda hasta o 23 deste mes para poder presentar a demanda e reclamar o 50% dos gastos de notaría e o 100% de gastos de rexistro, de xestoría e de tasación. Si é certo que hai unha cuestión prexudicial plantexada polo Tribunal Supremo e que probablemente haxa máis marxe que o Tribunal Europeo probablemente diga que hai máis marxe para presentar esta demanda, pero por seguridade, para termos máis seguridade de que chegamos a tempo, é bo que nos poñamos como límite o 23 de xaneiro. Xa que logo envíanos, por favor, urgentemente, a copia do teu préstamo hipotecario, a máis as facturas de notario, o rexistro, no seu caso, xestoría e tasación, ao correo electrónico ledicia@perezlema.gal. Graciñas.